Muchas gracias por la vosa presencia, os distintos medios de comunicación aquí presentes. Dende a Secretaría de Medios, a Delegación de Medios do Obispado de Ourense, fixemos unha invitación a todos vostedes porque estimamos que esta que vou a dar agora é unha noticia que afecta non só a historia desta diocese de Ourense, senón a Igrexa en Galicia e a Igrexa en España. E paso xa a dar lectura a unha carta que me foi enviada polo señor Nuncio Apostólico o día 19 de enero de 2021. Excelencia Reverendísima, con la presente, me es grato dirigirme a vuestra excelencia para informarle que el reverendo doctor don Francisco José Prieto Fernández, del clero de la diócesis confiada a su guía pastoral y hasta ahora vicario para la nueva evangelización, ha sido nombrado por el Santo Padre como obispo auxiliar de la Archidiócesis de Santiago de Compostela. La palabra que máis me surde en este momento con emoción é gracias. Si queredes, con sabor máis galego, graciñas. Graciñas a Deus, que puxa mirada en min, nesta diocese de Ourense na que nacín, na que casi 28 anos como sacerdote, nesta diocese que me viu medrar e que me axudou a medrar. Gracias, ó Señor, que puxa mirada en min e que puxa mirada en min dun xeito inesperado que sobrepasa. Neste momento non hai maior consciencia, podo dicir de verdade, desde hai uns días que o señor Nuncio se puxo en contacto conmigo e me comunicou a consciencia das limitacións, das insuficiencias. Pero tamén, como me dixo en conversación o arcebispo de Santiago, don Julián Barrio, o que vou prestar a él e a aquela arquidiócesis un servicio no meu ministerio episcopal, Deus, o Señor, cando pide algo, dá sempre a súa.